Polo Grupo Parlamentario autor da proposición non de lei ten a palabra o señor Balseiro. Denlle voz ao escano do señor Balseiro, por favor. Gracias, señora presidenta. Señorías, o Partido Socialista, por empezar por onde terminamos, presenta unha emenda con 3 puntos. Nunha pide facer un estudio, estamos de acordo que ese estudio se faiga, e noutra pide crear unha mesa de diálogo. Mire, nós non temos ningún problema en aceptarlle esas dúas, dos 3 puntos, aceptarlle 2. Nós creemos que ese estudio debeu facer o Consello Galego de Pesca, porque é a mellor mesa de diálogo que hai. Ali están representadas as confradías, están representados os sindicatos, están representados os mariñeiros, están representados os armadores. Entonces, nós creo que aceptando, poñendo que seña o Consello Galego de Pesca que faiga ese estudio, aceptamos as dúas súas. E, señora Prado, a vostede dos 3 puntos aceptamos de 2. Aceptamos o punto 2 e o punto 3 de engádega tal como os ten. Se vostedes non queren chegar a un consenso é porque non queren. Efectivamente, eu, cando estuve na tribuna, non falei do bipartito para nada, pero efectivamente deu-me usted unha luz. No bipartito vostedes xa votaron en contra desta iniciativa. Xa votaron en contra. E tamén é certo que o goberno que apoyaban vostedes aprobando os presupostos en Madrid non fixo nada ao mandato que lle mandamos desde o Parlamento de Galicia para ese sentido. Fala vostede de que queremos degradar, falou vostede de que queríamos degradar. Non, mire, iso é absolutamente falso. Iso é absolutamente falso. Vostedes o que queren xugar é a despistar. Vostedes o que teñen que facer é baixar aos portos, falar ca xente. Vostedes, que son os que falan ca xente, parece que falan vostedes solo. É certo que a xente non debe falar moito con vostedes, porque a vostedes situaronnos onde os situaron e a nosotros situarnos onde nos tiñan que situar. E a vostede lle parece que é degradar, modificar unha orden obsoleta de hai 48 anos. Parecelle que iso que é degradar. Para vostedes será un retroceso. Para o Partido Popular é un avance, que son unha palabra totalmente distinta. Que a orden contempla incluso tripulacións como a de fogoneiro, que xa non existe. E a reforma pasa por facer compatible a seguridade e a operatividade por encima de todo, e iso vai ser o que vai a defender o Partido Popular. Dicen vostedes que queren reducir titulados. Mire, a solución máis sinxela é falar, termino, señora presidenta, é falar de reducir tripulacións. Non, señor Val, o Partido Popular non quere reducir tripulacións. O que quere é adaptar as tripulacións ao momento que estamos a vivir e non a 50 anos atrás. Iso é o que quere facer o Partido Popular. E falan vostedes, falaba o señor Fajardo, de que queríamos recortar o emprego. Mire, non hai emprego se os barcos están amarrados. Se os barcos están amarrados, non hai emprego. E esta normativa obriga moitas veces a ter os barcos amarrados. Fíxese, vostede, isto é todo o contrario do que vostede dice. Non hai emprego se os barcos están amarrados. E esta normativa obriga moitas veces, e senón, suba vostede á tribuna de invitados e lle poderán informar, moitas veces a ter os barcos amarrados. E non podemos condenar ao paro a xente por inactividade legislativa. E, ademais, vostede non lle podemos aprobar nada da emenda porque vostede fala dunha orden de 1994 e 1994 non hai ningunha orden que... Moitas gracias.